Máis de 35.000 persoas sofren dano cerebral adquirido en Galicia, deles un 25% na provincia de Lugo. O Benres, día 26, celebrase o Día Mundial co obxectivo de informar a poboación sobre esta doenza. Instalaránse seis mesas informativas distribuídas por toda a provincia. Estarán no ULA, no Hospital da Costa, no Hospital de Monforte, no Concello de Lugo e na Deputación. Afectados tamén lerán un manifesto e rematarán cunha demostración de zumba. O que queremos transmitir con esta con esta actividade de zumba é un pouco a idea de que todos de que por ter dano cerebral non vamos deixar de facer de facer actividades, nin facer nin facer cousas. Deputación e Concello colaboran de xeito continuado con a DACE, Asociación de Dano Cerebral Adquirido de Lugo, que presta atención profesional no seu centro de día a 20 usuarios da provincia, ademais de brindar apoio ás familias dos enfermos. Sabemos a plasticidade do cerebro, da capacidade que temos de recuperarnos, se se fan os traballos adecuados. En ese sentido, pues, a DACE está traballando, e como xa comentamos, pues, a Deputación e Concello pues, facemos posible parte dese de de esforzo. ¿no? As causas principais de dano cerebral adquirido son os ictus, traumatismos, cráneoencefálicos, encefalopatías, tumores ou enfermidades neurodegenerativas, trastornos do que ninguén está a salvo é unha doenza que pode afectarnos a calquera persoa no noso día a día, é un dano no que ningunha persoa estamos libres, polo tanto, educánnos en saúde, educánnos en esos hábitos saudables para que conseguir que esta doenza pois seña menos prevalente. Gran parte dos danos cerebrais poderían evitarse tendo en conta os seus factores de risco e tomando medidas preventivas. Previro ictus pasa por adoptar hábitos... No, esto no.